Electrodomésticos San Pedro. Electrónica, electrodomésticos, videoxogos e moito máis. Servizo técnico propio e un trato de proximidade convértenos na túa tenda de referencia en Ribeira. Regalos o capricho. Bolsos, bisutería, fogar, maletas, as mellores marcas para un agasallo especial ou decoración pro teu fogar. Temos todos os detalles que imaginas para regalar ou regalarte. Serdeco Contratas, vivendas unifamiliares, reformas, naves industriais, locais, xestión integral de obras. Serdeco Contratas, servicios profesionais de principio a fin. Fisio Ribeira, servizos tecnoloxía Indiva para tratar cicatrización de feridas, control de acumulación de graxa, mellora de celulite. Fisium System, un sistema de mecanoterapia para dor miofascial e articular. Ondas de choque radial e focal de alta frecuencia. Fisio Ribeira, a túa saúde en boas mans. Electrodomésticos Juan Martínez, grandes e pequenos electrodomésticos para facer a túa vida máis doada. Leva unha toalla de praia pola compra de produtos seleccionados. Desexámosvos felices festas. Moi ben, familia, nós seguimos aquí nas festas de Ribeira, nas festas do verán. Despois de asistir á misa a Virxen do Carmen, agora vou vos deixar disfrutar desta magnífico espectáculo que é a procesión marítima da Virxen do Carmen, aquí no concello de Ribeira. Moi boas, estamos aquí con Luis Pérez, alcalde do excelentísimo concello de Ribeira. Que tal, como se está a vivir as festas de verán este ano? Hola, moi boas. Pois a verdade é que estamos vivindo unhas festas completamente ateigadas de xente. Estes últimos días en Ribeira era un fervedoiro de persoas que chegaban para pasalo ben, para desfrutar dos concertos e de todas as actividades lúdicas e deportivas que estivemos organizando ao longo destes 5 días de festas do verán. 5 días de festa que hoxe poñemos aquí a procesión da Virxen do Carme, que está sendo espectacular. Algo bonito, polo menos para mí moi bonito de ver. Sí, a tradición de sair en procesión coa festa do Carmen, ca Virxe do Carme, creo que é algo que trascende de calquera fervorosidade religiosa, non? Isto xa é unha cuestión cultural, porque Ribeira vive do mar e os seus mariñeiros involúcranse tamén para sacar a Virxe
a que lle piden pois esa seguridade cada vez que saen a faenar, e sobre todo este ano pois que está marcado polo afundimento do Argos Georgia, onde tamén fixemos pois unha lembranza especial daquelas persoas que faleceron no mar e tamén do noso veciño Pichón que segue desaparecido. Claro, desexame por ahora non hai noticias, sigue a cousa como estaba. Como, perdón? Digo que deste tal Pichón que sigue sin haber noticias, sigue a cousa como estaba por ahora. Sí, non temos ninguna noticia. Bueno, pois esperemos que a cousa salga pa ben e nada, disfrutade da festa, da procesión e non nos molestamos máis, alcalde, a disfrutar desta maravilla. Grazas. Boas, que tal, disfrutando da procesión do Carmen? Sí, es la primera vez que estamos aquí en esto, sí. A primeira vez? Sí, la primera vez, sí. Eu pensando que eran de mariñeiros. No, somos de Madrid. ¿De Madrid? Bueno, yo soy de aquí, realmente, pero vivimos en Madrid. Ah, pero bueno, non quixeron faltar entonces esta oportunidade. Efectivamente. Dar un paseo domingo en barco. Sí, eso es. E que tal, como está por aquí a señora? Disfrutando do mar? Es una pasada, sí, de bonito. Muy bonito, ¿verdad? Maravilla, sí, emocionante, sí. Siempre, todos los años venimos. Mis suegros de aquí y la familia de él es de aquí. Estamos con Alfonso Villares, conselleiro do Mar, que tal, disfrutando da procesión do Día do Carmen? Claro que sí, o Día do Carmen é para toda a xente do mar, é o día grande, en todas as nosas vilas mariñeiras, hoxe aquí en Ribeira, acompañando pois a todas as nosas homes e mulleres do mar, a todo ese, bueno, todas esas xentes que nos dan a nosa identidade. É un día de celebración, pero tamén de recordo e de cariño sobre todo por aquelas persoas que están pasando mal, aqueles mariñeiros e mariñeiros que están desaparecidos, algún veciño aquí de Ribeira. Eu creo que hoxe o que tamén está máis presente en todos nós, nos nosos corazóns, a esas persoas e sobre todo esas familias que o están pasando pois uns momentos moi duros. Bueno, nós estamos seguros que todo o Concello se está volcando con esta xente, con esta familia que realmente o teñen que estar pasando moi mal, pero bueno, a pesar desto seguro que sacamos un oquiño tamén para disfrutar das festas do verán, verdad? Bueno, eu creo que sin duda ninguna a solidaridade sempre está presente en toda a xente do mar, en todos os galegos e galegas, e sempre, claro, hai que topar algún hueco para disfrutar, para tamén ensalzar ese sentimento mariñeiro que temos todos os galegos, e hoxe, pois, sin duda ninguna, é deses días en donde toda a xente do mar, pois, en este caso en Galana, todos os seus barcos, todos os seus instrumentos de mar, para tamén, en certa maneira, dar a ver e dar a conocer esa fonte de traballo, esa fonte de riqueza que para eles é pois, este mar. Moi ben, pois moitas gracias por atendernos, non nos molestamos máis e agora a seguir disfrutando da procesión e da festa. Moi bo día. Moi bo día, moitísimas gracias a vos e disfrutar, claro que sí. Moi boas, que tal? Estamos aquí con Juan Cofrade, de aquí da Virxen do Carmen, verdad? Sí, en Cofrade, sí, desde hai xa tempo. Cantos anos levamos? Pois eu creo que levando a Virgen uns 18 anos. 18 anos levando a Sí, Virgen? sí. Pero que é, mariñeiro tamén? No, eu fui os mañeiros, hubo un ano que deixaron de levar a Virgen e tuvemos que levar a xente de terra. Anda. E a partir de aí foi cando empezamos xa a coller xente de barcos e aí estamos, hasta agora. Hasta ahora, cuidado, xa levamos unha temporadiña importante. Eu non son de mar, pero toda a miña familia sempre foi de mar. Meus pais, meus abuelos, todos Pero seguro que tamén disfrutas da procesión como o que máis. como os demais, ou máis. Ou máis, Eu incluso, máis. non? Ao final formas parte Eu directa. son xente de mar sin ir ao mar. Sin ir ao mar, no, que estamos rodeados de agua Está por todos os lados, é verdade, sí.
Moi ben, familia, nos imos tomar unha pausiña para ir a publicidade. Quero vos recordar que se queredes que vayamos a gravar a vosa festa ou o vos evento, só tendes que chamar por teléfono ao 986 71 0741 ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Aquí nos quedamos, seguimos aquí en Ribeira, familia. Disfrutade. Electrodomésticos San Pedro. Electrónica, electrodomésticos, videoxogos e moito máis. Servizo técnico propio e un trato de proximidade convértenos na túa tenda de referencia en Ribeira. Regalos o capricho. Bolsos, bisutería, fogar, maletas, as mellores marcas para un agasallo especial ou decoración pro teu fogar. Temos todos os detalles que imaginas para regalar ou regalarte. Serdeco Contratas, vivendas unifamiliares, reformas, naves industriais, locais, xestión integral de obras. Serdeco Contratas, servicios profesionais de principio a fin. Fisio Ribeira, servizos tecnoloxía Indiva para tratar cicatrización de feridas, control de acumulación de graxa, mellora de celulite. Fisium System, un sistema de mecanoterapia para dor miofascial e articular. Ondas de choque radial e focal de alta frecuencia. Fisio Ribeira, a túa saúde en boas mans. Electrodomésticos Juan Martínez, grandes e pequenos electrodomésticos para facer a túa vida máis doada. Leva unha toalla de praia pola compra de produtos seleccionados. Desexámosvos felices festas. Benvidos, familia, hoxe estamos no Concello de Ribeira, onde se están a celebrar as festas do verán. Hoxe temos mercadillo solidario, temos xogos, temos hinchables e, por suposto, festa da espuma e concertos. Hoxe hai un concerto en especial que son Efecto Mariposa, imos a agardar un pouquiño para velos e a ver que nos depara as festas do verán aquí no Concello de Ribeira. De aquí de Ribeira? Disfrutando, sí, moito. Que sodes, de aquí da zona? Bueno, yo son de Ribeira, pero vivimos en Ferrol. Entonces, sodes asiduos aquí á festa? Home, sí, desde sempre. Que me recomendas visitar hoxe por aquí? En que compromiso te metín aquí fácilmente? Home, as praias, o primeiro, os bares, e se che gusta a festa, montar no que che guste. Ai, sí. E estas rapazas que van vir de concierto xa a noite? Creo que no, Di que sí, di que sí. Sí, sí. Sí, sí. ¿Todo bien? Todo bien. Todo bien, por aquí. Bien, bien. Muy bien, gracias. O sea, fixamos o triplete aquí nun momento. Sí, hombre. Que sodes, de aquí da zona? No, vengo de Tenerife. ¿De Tenerife? Sí, señor. Madre mía, ¿pero conocías la fiesta de Ribeira? No, ¿La primera vez? la fiesta sí.
¿Y qué tal? Muy bien, por ahora bien. Contento. A ver cómo termina. A ver cómo termina. ¿Vosotros también de Tenerife? No, de aquí, de aquí. ¿Sois de aquí, de Ribeira? Sí, Entonces vos sí sois para las festas de verano. sí, hombre, hay que vivir. Muy buenas, ¿qué tal? Bien, Aquí, sois de Ribeira. casi, pero basicamente pasei vida en Ribeira, así que Entonces vos vindes moito aquí ás festas do verano. eu sí. Eu bastante, desde que empecé a ser a súa amiga veño casi todos os anos. Ah, non sodes irmáns? No. Pois parecedervos un montón, No, un sempre montón, un digo montón. mismo. Sí, nos indo varias veces. Recomendádeme algo para ver na festa de Ribeira hoxe. Uf, hoxe. A orquesta, aparte hai o Urban Fest, as atraccións, sin duda. Ribeira comparado con outras festas así da comarca e todo, suele ter atraccións máis grandes para os adultos e así. Así de ambiente, O maravilloso. dos adultos eso iba con segunda. No. Non hai premio. Sí, hay premios, sí. Ahí tenemos unos cuantos puntitos, así que muy bien. Va a sacar para los niños. ¿Qué vamos a sacar hoy por aquí, chavales? Mira, ¿qué hemos sacado? No sé, estamos mirando. Estáis todavía eligiendo, ¿verdad? El premio. Sí. Muy bien. Vosotros pedid lo caro, siempre lo más caro. Hay que sacar puntos. Mira, un relojito. Hemos sacado también. Un reloj. Ole. A ver. Un puntero. Un puntero láser. Sí, estamos aquí dando unha volta. Tranquilos de momento, non? Collendo forzas para os conciertos, di a verdade. Sí, mañana se sale bien, que es el de los DJs. Ah, hoxe non interesa moito. Ay, pero mejor mañana. Millor mañá, non? Entonces, contame un pouquinho, que tal hoxe día por aquí? De momento relaxado. Relaxado? Sí. Pasastes vos polo mercadillo, pola festa da espuma? Non, pero ahora mellor. Ti di sempre que sí. Ah, bueno, pois sí. Regaloche un perrito piloto. Pídelle da tómbola a la man izquierda do final, de parte do reportero que me des un perrito piloto. Fareino. Vale, si non lle dá que non vos extrañe. Que tal, todo ben? Muy bien, muy bien, muy bien. Tamén de aquí de Ribeira. Sí, soy. Entonces ti opinas lo mismo, non? Para mañá, para o día. Sí, mañana mejor. Hoxe de relax. Sí, hoy sí. Moi ben, chicos, despois de dar unha voltiña pola festa, polas atraccións, polos chiringuitos, polo mercadillo, ahora non nos queda máis que esperar ao concerto de Efecto Mariposa. Así que eu dispoño a ir para lá e disfrutar desta maravilla de concerto. Ver el mundo frente a mí. Todo es tan fugaz como un abrir y cerrar de ojos. Somos piezas. Sería un mundo perfecto. Somos ciegos. Verdad preguntar por qué. Moi ben, familia, pois agora deixámosvos aquí disfrutando deste pedazo de concerto de Efecto Mariposa. Recordade, se queredes que vayamos a gravar a vosa verbena ou o voso evento 986 71 0741 ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Nos está aquí chegamos hoxe nas festas do verán de Ribeira. Un saudiño, familia.
Electrodomésticos San Pedro. Electrónica, electrodomésticos, videoxogos e moito máis. Servizo técnico propio e un trato de proximidade convértenos na túa tenda de referencia en Ribeira. Regalos o capricho. Bolsos, bisutería, fogar, maletas, as mellores marcas para un agasallo especial ou decoración pro teu fogar. Temos todos os detalles que imaginas para regalar ou regalarte. Serdeco Contratas, vivendas unifamiliares, reformas, naves industriais, locais, xestión integral de obras. Serdeco Contratas, servicios profesionais de principio a fin. Fisio Ribeira, servizos tecnoloxía Indiva para tratar cicatrización de feridas, control de acumulación de graxa, mellora de celulite. Fisium System, un sistema de mecanoterapia para dor miofascial e articular. Ondas de choque radial e focal de alta frecuencia. Fisio Ribeira, a túa saúde en boas mans. Electrodomésticos Juan Martínez, grandes e pequenos electrodomésticos para facer a túa vida máis doada. Leva unha toalla de praia pola compra de produtos seleccionados. Desexámosvos felices festas.